queridinha. No vlog, prometo que este vai ser un poquinho máis organizado e consciente de que teño que gravar vlog, porque semana pasada entre gravar os vlogs da reforma, estudiar, primeira semana de vacacións foi un pouco lío, pero esta semana prometo que sexa máis organizada. Primeira excursión, que sempre que estamos aquí vimos non sei cantas veces a ferretería. Vergonza que me vexan gravar, pero sempre vimos unha che de veces. A misión de hoxe é comprar algo para tratar o óxido e a polilla, termita, carcoma, bueno, non sei, que temos o tema do carro, temos un par de bancos destes da matanza tamén cheo dela, entón hai que tratalo antes de barnizar. Faime ilusión o de arreglar o carro. Non sei se nos dará tempo agora en vacacións, pero espero que sí. Ai, é eso. Como viches que era... Ti crees que non? Parecese. E a seguinte misión tamén está concretada nun momentiño. O ves? Chegamos ao segundo destino das tarefas de hoxe. A ver, estou grabando, que de verdade o tema poñer o micro e non encendelo. Que? Acordoume. E se lle preguntamos se vende mezcla? Pregúntalle. Sí, parece ben. Pero que significa mezcla? Ah, que trae xa todo... Veña área grava Ah, sí, claro, se ven todo xa mezclado e nada máis temos que darlle unha volta na hormigonera, mellor é. Porque así xa nos aforramos o... Os paseos. Así xa vai todo nun remolque. Gústame como pensas. Pois eso, segundo lugar de tarefas de hoxe, comprar o material para hormigonar a corte. Que, repito, temos que buscarlle outro nome a ese lugar. Non sei se taller non. É que taller tampouco vai ser un taller. Bueno, vemos como queda e logo decidimos como lle podemos chamar. Bo día de martes, estou reventadísima, son como un bebecito. Por que digo isto? Porque onte quedeime ata tarde editando, hasta as 12. Normalmente vou pa cama ás 11, 11:30. E dixen, bueno, pois entón vou poñer o despertador para máis tarde, porque se me deito unha hora máis tarde, o lóxico é que durma unha hora máis. Pois o meu corpo fai ao contrario. De normal levanto máis 7:30, entón dixen, bueno, pois poño para as 8:30 para estar descansadiña, e despertei ás 7 como se foran as 5 da tarde. Estou como... E claro, intentei dormir, é dicir, despertei ás 7, pero intentei dormir. Non houve maneira. Entón, hoxe vou dormir sexta, vale? O sea, espero que ningún veciña se poña a facer ruido hoxe ás 3:30 da tarde, 3:30. Vou poñer aí no sofá, sabes? O sea, que xa estou visualizando. Vale, como xa ves, estamos xa facendo choiadas para rematar todo o máximo posible que temos empezado, porque empezamos 300 cousas á vez e as 300 cousas empantanadas. Por que? Onte tiña que haberlle dado a segunda man ao cabeceiro e non lle din porque a pistola esa, de verdade, non lle teño pillado o truco e había que meterlle máis pintura, entón dixen, como estamos amañando tamén a zona onde temos o router, que temos un moble xa colgado e agora vamos facer outro, facer xa o moble que nos falta para poder pintar todo, porque vou pintar todo ca mesma pintura, que de mellor ou peor, tiquitrí. Entón, nesas estou decidindo que tipo de moble quero facer, porque claro, quero reutilizar as madeiras da cociña que nos sobraron da cociña de Vigo. Entón, como estou empeñada non ter que comprar, mellor reutilizar, pois vaime quedar, vou ter que facer que as portas abran así para baixo en vez de... Bueno, farei vídeo específico, xa sabes, vale, de todas estas cousas que subirei a partir de setembro, porque non me dá a vida para editalo aquí. Ademais que me é máis cómodo editalo na casa porque teño os vídeos subidos a unha rede que temos nosa interna e na casa en Vigo como que me conecto mellor. Bueno, historias técnicas. Hoxe chove. O sea, Orballa, Poalla, para a xente que do sur, Poalla é unha absoluta maravilla. Como que está como refrescando todo. Porque para a semana xa ven outra vez o inferno, entonces así...
Rega ben a erva, sabes? Para que logo para a semana medre ben, vale? Teñamos que cortala, vale? Bueno, veña, vamos allá. Prometida deuda. Ay. Chao. Aquí por fin rematamos ca habitación. Mañá quero darlle unha man de cera porque este tipo de pintura se lle das golpes escarallas. Entón, bueno, como vai ser unha zona onde poño as cousas e demais. Teño que pegar eso tamén. Xa despido aquí o vlog, xa me despido. Pero moi contenta porque xa teño o armario no sitio. Así que por fin, agora tiramos algo de roupa aquí. Esta roupa teño que ver que facer con ela porque non é nosa. Tive que poñer a cama así. Entón todo o que tiña encima desta cama está encima da cama na que teño que dormir. Vale. Entón agora é importante, vou ver de colocar unhas baldas aquí abaixo para poder poñer aí a roupa de inverno, a maleta e demais. Así que puxen, o sea, estás flipando porque me ves así obrigada, non? Que acabo de sair fora, que como estou pintando móviles tiña a casa do lado aberta, e claro, teño que cerrala para dormir, e collo moi frío. Vale? Mañá máis. Chao. Bo día de mércores. Digo yo, querido, oi, vou estirar un pouco e logo imos co coa dar unha volta por aí, baixamos hasta o río e demais. Vale, temos que esperar a que nos traigan o material, pero mira, marchamos e xa nos chamarán si eso. Foi dicirse? E trouxeron o material para cementar esta corte. Entón, o plan é poñerse mañá e pasado a cementar, que vai vir meu pai a hormigonar, vai vir meu pai a axudarnos, pero hoxe imos preparar todo para que mañá este listo, quero decir, nivelar porque hai buratiños por aí, bueno, non vou rayar por aquí, farei un vídeo específico que publicaré a partir de setembro, así que suscríbete para ver como imos sufrir facendo isto. Pero contenta que vou estar, o sea, quero decir, o sábado vai estar cementado. Quero decir, non sabedes o feliz que me fai que ter un sitio para guardar cousas, porque temos aí a casa do lado petada de movidas, e isto, claro, ao ser de terra, inda que había pedra debaixo, a humedade subía, entón non se pode ter nada que non queiras que se escaralle, basicamente. Entón, estou encantada. Bueno, aí está o querido corremolque. Non é. Perdón, é o veciño. O querido ven polo outro lado. Que ven un veciño andando, entón non o podo gravar, porque me dá como vergonza. Pero ven, porque imos poñer aí o cemento que nos trouxeron que cargamos no remolque. Que emoción! Menuda matada. E acaba de decir o querido, ten razón, que son gafe. Porque, non sei se dicía o blog dicindo isto, pero o noso plan, o que eu lle dixen foi, aparto porque aquí teño basura, que non é nada glamuroso, como normalmente non vivimos aquí, non temos un sistema de reciclaxe un pouco propio. De feito, temos un contenedor, un destes de basura, un caldeiro de basura para reciclar que teñamos en Vigo antes de cambiar a cociña, igual o traio, porque isto é, aquí temos orgánico, plástico, o papel ali atrás, o cristal aquí encima, que decir, estéticamente non queda moi bonito, entón, por eso aparto.
Porque non me gusta velo, non porque non este aí, senón que, claro, queda máis bonito que non queden desastres detrás da miña cabeza. Dentro do desastre que temos, que tampouco é unha casa esta de mira, a mí non me toques. En fin, que arranquei o día dicindo yo, querido, mira, hoxe con calma, porque estes días traballamos bastante con tema de facer os muebles estes que quería, pintar, non sei que. Imos dar unha voltiña co Cuaz por aí, quero baixar a todo o río. 5 minutos. E se veres unha gafe, son gafe. Mas claro, hoxe fixemos isto, a tarde penso que vou ver as táboas que temos para facer un cofrado para mandarlle unha foto ao meu pai porque vai vir a axudar, xa me estivo dicindo, pero están tortas, están non sei como, digo, mira, xa che mandarei unha foto, vale? E tamén quería acercar o escombro, bueno, o escombro igual acercamos mañá porque está aí na cuarta de enfrente, tampouco hai que fliparse, pero bueno, quería deixalo todo máis ou menos preparado para mañá, para que cando veña meu pai tampouco ter todo por aí escondido, quero tamén ir sacando a hormigonera porque está detrás do carro. E hoxe, cando estábamos facendo a corte, digolle, o tema este de que o carro non volve para a corte, porque creo que contei por aquí o plan de restauralo e poñelo na eira. Igual queda para outro ano e o carro efectivamente volve para a corte onde estaba. Porque, bueno, ainda así como sacamos a leña e tal, vai nos quedar sitio para agardar alguma cousa, penso, porque non nos dá para estas vacacións para todo. Non nos dá. Así que, bueno, vou facer a comidita. Sempre que, como cando vimos, sei que imos a chollar e non vou ter un tempo exagerado para facer de comer, nin me apetece. Trouxen cosas fáciles de facer rapidito. Isto non é moi saudable, pero é rápido. É a vida, por eso. Entón, vou non facer un poquinho de pesto e seguimos co día. Limpiña, hidratadiña e vou cortar tomates. Non a ducha primeiro porque ainda están por aí o querido máis meu pai, pero como logo que iramos ir os tres á ducha non é posible. Están acabando de cortar o portal da corte de abaixo e a ver mañá xa arrancamos co tema de formigonar toda a corte. Promete día intenso. Por iso me duchei, lavei o pelo tamén, porque tiño xa rollos tropajosos. Tamén é certo que como tivemos con cemento, pode ser que sexa por eso. Pero, bueno, estou reventada, teño fame. E estos queren acabar, pues que acaben. Pareceme ben, pero, bueno, mañá outro día, ou pasado. Pero, bueno, eu entendo que cando se empeza algo, mas meu pai daselle ben soldar, cortar esas movidas, entón aí o deixamos. Eu de momento despido o bloque ata mañá, porque agora simplemente imos cear e dormir. Eu xa dormía, son as 10:15. Que xa casi hora de dormir, non? Sí, bueno. Bo día de xoves. Hoxe vai ser monotonía pura. Oi, esta sombra aquí. Toca cementar a corte. Bueno, formigonada máis ben. A casa está alá e o material está aquí. Porque, bueno, todo é tan estreitiño que non pasan os camións para allá. Que se pasara un camión, compraríamos unha hormigonera xa co hormigón feito. Pero non creo que chegue ali. Así que, peguei unha carreiriña para vir aquí. Estou perdendo forma, Cando volvo a Vigo xa volvo a correr. Porque que aquí, aparte de non ter tempo, de estar reventada de facer movidas, claro, en Vigo, como estou todo o día sentada diante do ordenador, como non corra, non lle fago pum pum ao corazón, pero aquí fagolle pum pum ao corazón, Non me fai falta correr. Así que nada, toca chollar. Vai ser un vídeo un pouco monótono, Pode ser que dure minuto e medio.
Boas de venres, o cansancio é real. Fomos dar un paseíño ainda así, pero a tarde igual imos dar unha volta no cuadro. Queda meu pai a comer, despois de comer vemos, ainda que eu propoño unha pequena sesta. Eso que hoxe dormín moitísimo, hasta as 8:30. Fuá, que cansancio. Pero bueno, está feito. Logo gravo, que creo que non gravei o que está feito. Estou contentísima. Boas de venres, o cansancio é real. Fomos dar un paseíño ainda así, pero a tarde igual imos dar unha volta no cuadro. Queda meu pai a comer, despois de comer vemos, ainda que eu propoño unha pequena sesta. Eso que hoxe dormín moitísimo, hasta as 8:30. Fuá, que cansancio. Pero bueno, está feito. Logo gravo, que creo que non gravei o que está feito. Estou contentísima. Moita chollada así de mañán, Sábado! Ainda que ao non traballar, a verdade é que non sabemos casi en que día vivimos. Pero hoxe estou reventadísima. Custoume moitísimo poñerme, pero moi contenta porque estaba o xardín, o céspede, a selva esa, un pouco desbordada. Pero paseino a metade. Ainda queda a zona do solo de veras que teño que sacarlles as ervas e acabar de cortar o céspede, bueno, as ervas. Pero gustoume moito porque no fondo, onde plantamos o gramón, está a tope de gramón. Así que teño que averiguar como matar as ervas que lle saen que non son gramón. Non me gusta chamarlles ervas malas, porque a ver, malas non son. E ali quería poñer o carro, pero vendo que o gramón veo arriba, e costou nos cartos e moito esforzo persoal meu en poñelo, arrastrada polo chan o ano pasado. Creo que vamos a poñer máis arriba, que de momento o carro non nos vai dar tempo a mañalo, pero claro, non quero desfacer algo que este chuliño ben feito. Así que moi contenta. Tamén viches que estén limpando aí unha zona. Vou poñer aí a piscina que me deu miña nai, porque eu, non sei se contei que herdo as cousas de miña sobrinha de 3 anos. Entón, meu padriño deulle a miña nai unha piscina máis grande porque meus primiños xa son máis maiores, entón non lle fai falta, e miña nai deume esta, que é minúscula. Acabo de mirar, é un 2,20 por 1,5, pero bueno, xa ves aí que tampouco teño moito sitio para poñela, ademais que teño parte sen cementar, pero esa xusta esa esquina
sí que está cementada. Ai, Dios mío, que me dan as pernas. E sí que me colle. Pasa que o querido está dubidoso porque está moi cerca do muro que fixemos fai pouco, e claro, non quere que se dane estructuralmente. Teño que darlle unha pensada. Pero como se non encho de todo, quero decir, só quero ter aí un remanso de paz para mollar o cu. Para mollar o cu non me fai falta enchela. Total, visto que é tan pequeniña que nin sequera vou poder facer nada máis que estar tumbada, non me fai falla tela chea, vamos. Para nada. Ai, que cansa estou. Xa é a unha. Estamos a 1 hora de Melide. Imos comer a casa de meus pais. E creo que está o querido duchándose, ou neso está. Eu vou refrixerarme un pouco, que teño sede. Ducharnos e arrancar. Porque xa imos chegar un pelín tarde, pero bueno. Na casa de meus pais soen comer tarde. Así que, no problema. Moscas. Ai. Vamos alá. Despois de comer achegámonos a Melide, que era a feira medieval. Había moitísimos postos. A nos chamounos a atención de taguas de olivo e compramos unha porque nos facía falla para Vigo, e para rematar un xeadiño fresco, mandarina e limón, no meu caso, moi refrescante, encántame o limón, e xa para a casiña. Hoxe deberíamos estar en Vigo, pero aquí estamos. Ai, onte ao final enredamos moito en Melide, porque, bueno, a vez que vou, estaba a sobrinha, bueno, a irmá máis miña cuñada marcharon por aí, pero aproveitamos para estar ali coa familia. Entón, ao final, enredamos un montón, e para ir a Vigo non nos daba xa tempo a facer nada en sábado, porque quero ir ao Leroy Merlín, quero ir ao Viveiro, quero facer varias cousas, porque teño como moitas cousas na cabeza, xa sabes, para facer aquí na aldea, e non me dá a vida para todo, entón vou priorizar. Unha cousa que si vou facer aquí no Laranxeiro, botar a pedriña blanca porque queda moi bonita, pero a realidade é que, claro, o Laranxeiro pues caenlle follas, é unha zona moi exposta, entón están as pedras blancas color negro caca, que non pasa nada, a veces hai que asumir que as cousas se ensucian e non pasa nada, pero aí é moi incómodo quitar as follas, saen ervas e demais. Entón, a miña idea é poñer plantas, porque ademais doume conta que a area ou na grava o que fai é presionar a terra do laranxeiro como cada vez como que se funde máis. Entón, a miña idea é deixarlle o laranxeiro vivir e poñerlle plantiñas con raíces pequenas, rollo algún romero rastrero, non dos grandes, senón un romero rastrero, lavandas pequeniñas. Bueno, teño aí unha lista de plantas que podo poñer aí. Entón, hoxe domingo, sí, no blog de mañá, que este blog xa se acaba hoxe, e acabará en Vigo, espero acordarme de despedilo, porque son un pouco desastre. Cando estou cansa, como, é que non quero nin decir chao. Bueno, pois a ver se mañá me chego ao Viveiro. Pasa que quería ir aquí a onte, pero non nos deu tempo, a un que hai en Lalín, que seguramente sexa un poquinho máis económico que o que hai en Vigo. Pero bueno, vou me dar unha voltiña para coller algunha planta. Quero comprar tamén sustrato para botarlle ben. Teño que atopar, que onte non atopei, pero sei que teño abono para cítricos, para botarlle ao laranxeiro, o limoneiro que subí para aquí. Non o subín outro día, pero, o sea, non o gravei onte, pero subí nota aquí para, necesito ter un pouco máis preto para acordarme de regalos, senón alá no fondo non vai ser regalo. De feito, teño ali tamén, non sei se se ve ali ao fondo, o mandarino, que tamén lle tocou algún tipo de peste ou algo, como os laranxeiros, non sei se sobrevivirá, pero bueno, quero subilo tamén. Porque claro, eu puxen o laranxeiro ali no fondo coa idea de que crearnos un poquinho máis de privacidade con respecto ás casas que temos no alrededor, pero vin un vídeo en TikTok non fai demasiado, que ten toda a razón do mundo, que só que quero estar nesta mesa e ter un pouquiño de intimidade respecto a que me vexan dali, o que teño que facer é poñer o árbol un pouco máis preto de min. Non creo que sea ese laranxeiro, porque a miña idea é unha finca que temos por aí, que ahora mesmo está chea de silvas, pero de cara a outono espero limpala,
ou que o veciño nos axuda a limpala, porque tiñamos ya prestado ao veciño para que foran os cabalos ali, pero as silvas inundaron todo, entón necesitamos un tractor seguramente, a ver se nos axuda. E vou plantar o laranxeiro non, o limoneiro ali. Porque, verdad que quero ter limóns. E aí na maceta, entre que me esquezo de regala, non sei que, non sei canto, ten pouca... E ali está nunha zona que tamén é braña, entón ten bastante humidade e creo que se vai dar super ben ali. En esta maceta compraría outro tipo de árbore, pensei nun magnolio que bota flores así bonitas, pero bueno, a miña idea, esta zona, non sei se o querido a semana que ven terá ganas, pero a nosa idea é cementala. Vale, un pequeno susto porque vi un aparatito que teño coa luz apagada e digo, que non me está grabando audio, pero si se grabou, inda que non se grabou co micro, agora creo que sí. Oe, que está chovendo. Pero eu quería facer as cousas aquí fora. De feito, o meu plan era montar a piscina aí onde limpei onte, pero vai ser que non. Tamén estaba pensando, vou ver se teño tapa para a piscina, porque montar a piscina sin tapala, unha, a auga evaporase moi rápido e non é o que eu quero. Non quero estar enchendo a piscina cada vez que me quero bañar. Iso é malo para o medio ambiente, para ter auga. Pero nada, que me estou mollando. Encántame que chova. Tamén quería acabar de segar aquelo, porque, bueno, quedoume todo moi ben, pero se te fixas ali, ves esa zona toda, que me quedou pendente, xusto detrás desta árbore están as... Vouche enseñar como están, porque dan pena. Penita. Están as aloe veras. Están as comendas. Ai, que ben me quedou pa piscina. Sí o que? Logo esa parte de aí tamén a temos que cementar. Pero eu creo que non será este ano. Eu creo que aproveitaremos para o material que teño por aí ciscao para esa zona de aí, porque nos quedou así como unha terracita, non? E digo, joder, por que non acabamos a tal? Porque ademais para sair, bueno, eso creo que sí que nos dará o material que temos para facelo. Oye, precioso, pero pincha. Bueno, estas herbas creo que ya as podo sacar, Buah. Creo que isto sí que vou facer. E logo só me queda ese cachiño. Pero cando paso corta céspede, aí isto tengo lo que podar. Cando paso corta céspede coa erva mollada, empoza todo, é un pouco máis lío. Pero sí que vou facer eso. Quitar as erviñas aquelas, porque teño que facelo ca man, e tamén sacarlle estas que ten por aí o laranxeiro perdidas, para que quede ben. E xa parou de chover, bueno, pero chuvis casi un pouco. Non vou montar a piscina, non vou flipar. Xa montarei mañá cando volvamos. Tampouco me corre presa. Miro se ten tapa, porque se non ten tapa, tal. Bueno, 4 minutos de rayada. Tamén creo que este vlog semanal me quedou un pouco chuflas, así que, ainda que fale un pouco, pois non pasa nada. Ai, non debería sentarme se que quero traballar. Así que, a sacar ervas. Expresa Vigo e atopeime todas as folliñas do aguacate no chan. Deixei auga, non sei se me pasaría regando. Pobre. Pero bueno. Medio tan poquinho de auga. A ver, pobrecito. En fin. Vou ver o resto, a ver como está. O resto está ben, de momento. E aquí? Bueno, non ten mala pinta. Vale. Un pouco chuchurria, pero bueno, esta xa estaba un pouco chuchurria de cando estas plantei, así que... A duchadiña despois deste día, porque estaba pensando, bueno, estou cansa, por qué?
Por qué? Hoxe traballei, Así que, necesitaba pegarme unha duchiña. Ata aquí o vlog desta semana. Se chegaste hasta aquí, moitísimas gracias. Mañá comezamos o novo vlog. Vémonos o próximo martes. Chao!